Imos ver cómo elaborar preguntas verdadero o falso empleando H5P. Nas que aparece un enunciado, puede ser enriquecido con un texto o con un vídeo, y tenemos que respostar verdadero o falso. Para eso, procedimiento igual que en todas las anteriores, añadir una actividad o recurso, seleccionar H5P. E dentro de los contenidos interactivos de H5P, ir a letra T. Para escoger true or false question. Elegimos. Ampliamos para trabajar con más facilidades. Poneríamos un título. Y ahora una pregunta. Habilítase un espacio de texto donde podemos redactar a afirmación que consideremos oportuna. E temos a opción de media de engadir a esa afirmación unha imaxe ou un vídeo. Poderíamos poñer un vídeo, facer unha afirmación sobre ese vídeo e cual uno decida se é verdadeira ou falsa, ou unha imaxe como vimos no exemplo. O único que temos que facer é redactar, despois elixir se a resposta correcta é verdadeiro ou seleccionar se é falso. Para finalizar, lembrar unha vez máis que temos que cambiar o idioma de navegación ao español. Cando finalicemos, procedemos a salvar, guardamos e presentamos e obtenemos unha pregunta deste estilo.